A rexedora silledense deu a súa versión dos feitos, enumerou cada unha das reunións que tivo cos seus compañeiros de goberno, cos concelleiros nos escritos e co BNG dende hai meses. Recoñeceu que tanto Javier Cuíña coma Gerardo Lázara falaban máis entre eles que con ela, de aí que acabase perdendo a confianza en quen defendeu durante moito tempo. Dixo sentirse enganada por Lázara, que traizoou tamén o seu partido, reuníndose ás agachadas con Javier Cuíña. Aclarou tamén que lle propuxo aos non adscritos a retirada das dedicacións exclusivas dela e de Gerardo Lázara. Al mismo tiempo, la reacción de Gerardo Lázara no se hizo esperar y se negó a aceptarla, diciéndome que si quería presentar alguna retirada de dedicaciones, que retirara la mía. Ese día recibí amenazas por su parte del estilo: como amigo no di la talla, pero como enemigo sí la voy a dar, o con el pan de mis hijos tú no juegas. A rexedora anunciou tamén que os seus abogados estudan unha demanda contra Lázara por acusala de mobbing. Tamén lle pediu ao Partido Socialista que tome represalias. Mientras, Gerardo Lázara, en su línea, empieza a dirigirse hacia mí a través de escritos insultantes hacia mi persona y hacia Manuel Cuiña, y acaba su magnífica interpretación con las declaraciones del domingo en las que se me acusa de un delito de mobbing político, término que él mismo acuña y que mis abogados están analizando por si pudiera ser constitutivo de delito. Declaraciones por las que le he pedido al Partido Socialista la apertura de un expediente como afiliado. Fernández Pena recoñeceu que a causa da crise está nas ansias de poder de Javier Cuíña e Lázara. Pero después de 2 años y después de haber visto, sufrido y de haberme asombrado con las maniobras políticas que os acabo de relatar, solo me cabe una explicación. Javier y Gerardo crearon una candidatura ganadora. Colocaron una cabeza visible que podría atraer a votantes. Trabajaron para lograr lo que muchos deseamos, que es empezar una nueva etapa en Silleda. Pero se olvidaron después de que la alcaldesa era yo.